Agradezo yo moito aos meus compañeiros de mesa o respeto polos tempos fixados, porque isto nos permite agora abrir un debate tanto entre os membros da mesa como co público para preguntar ou para apostilar calquera das intervencións. Ali, por favor, hai unha man levantada. Moitas grazas polas intervencións e sen ánimo de prolongar a sesión porque temos que acabar pronto para volver para casa, lamentablemente toca volver. Simplemente co a exposición de Álex, esta cousa que ti comentas de que hai previsto un tomo de poesía popular que despois desaparece, era interesante a datación deses estratos de cousas, porque pode ter que ver, ocórreseme que pode ter que ver coa antífona da cantiga de Cabanillas, que era un tomo que eles non estaba previsto no plan original de Galaxia. De feito, é o primeiro libro que publica Galaxia, pero no, eles non tiñan previsto publicar ese libro, ni siquiera encaixaba moito no que eles querían facer, porque efectivamente é unha antoloxía de poesía popular. E que logo sí que se fai, porque digamos que creo que foi Álvaro Xil o que quería agasallar claro a Cabanillas con esa publicación e ofrece o financiamento do libro. Entón, eu non sei se o millor, habría que ver as datas, si pode ser que les den por feito que coa antifonada cantiga, que era unha publicación recente, bueno, un libro maravilloso, o sea, maravilloso, sí, bueno, absolutamente desmerecido, porque é un libro que é fantástico para ler, si non será que ao mellor decidiron que, en fin, que eso xa estaba cuberto por aí por esa banda. Vale, bueno, eu creo que sí, o que ti dís sobre a antífona, como xa sinalou tamén o seu día Villares e Álvaro Gil, un pouco o que impulsa a edición da obra de Cabanillas o principio de todo, non? Hai un interese de Álvaro Gil. Álvaro Gil é unha das persoas, como todos sabemos, importantes no inicio de Galaxia, aínda que é unha persoa moi pouco citada ás veces en espazos públicos, pero é clave, eu empeño vende aí. As follas ás que me refiro están na carpeta Escolma tomo 4, e son as 4 primeiras follas en asinar, e son dous plans de editoriais en castelán que abranguen os 6 volumes na orde, o primeiro na orde do proxecto non nato de Filgueira, e o segundo na orde definitiva que tiveron os 4 volumes. Como non están asinados, e como xa hai unha referencia a Paco e Xosé María no texto, non me atrevo a, e dende logo non é a letra de Piñeiro, nin ten nada que ver coa retórica de Piñeiro, non me atrevo a dicir quen asinou, ni se corresponde, tería que estudiar ben, pois precisamente a historia editorial de Antífona no ano 51, para ver se hai conexión con esas follas. Son follas que están postas na cuberta da carpeta do tomo 3 e 4 dos materiais de Don Paco, pero non teño, xa dixen, non están asinados, non podo intuir que nos escribiu, pero Don Paco puxo ali enriba, porque foi Don Paco, entendo, quen colocou e ordeou esos materiais, pero se cadra hai que revisarlo por aí, está aí pendente, non teño máis información, non sei se Da Silva que tenga máis información sobre ese material. Non, eu consultei. Sí, está conectado. Está conectado. Eu consultei con respecto a Escolma, non para este traballo, porque como xa estaba nas túas mans, non me preocupei de facelo. Consultei con relación a Escolma os expedientes de algúns autores individuais, por exemplo, de Celso Emilio Ferreiro. E aí comprobei que era verdade o que comentaba o profesor Nogueira. Efectivamente, hai unha intervención editora con relación aos materiais que vai recibindo, tanto no que respecta a selección dos textos como no que respecta a certas afirmacións do cuestionario que remiten os escritores. No caso de Celso Emilio Ferreiro isto é evidente, é dicir, o que se publica non é o que escribiu para ben del, non é o que escribiu e lle enviou a Del Riego. Con respecto a esas follas, non as vin, pero supoño que non sería complicado determinar as responsabilidades da caligrafía. De logo, a Piñeiro non, bueno,
Piñeiro non sei moi ben quen puido ser, están en castelán, o cal tamén chamou a atención e corresponden con esas descripción en seis volúmenes, despois en catro. Eu preguntei a Benito, por suposto, porque Benito é a persoa que pode ter, estaba como a min en Albis, non? Por iso non sei. En realidad, o traballo da Escolma, como xa ves polo comentario de Da Silva, profesor Da Silva, é tremendo, porque aí hai pues, todos os dosiles de Don Paco, nos que por as veces hai recortes que non se poden atopar en ningún lado, pois unha nota sobre Blanca Amor que apareceu no xornal de Bos Aires, unha cousa sobre Pimentel que lle pasou Celestino, unha original da nota de Ángel Juan para Ángel Juan para Pimentel, o texto original que Piñeiro mandou ao sobre literario no ano 50 en Valencia. Isto está todo ali xunto por un. E despois están as correspondencias, onde se fan as referencias e despois están as probas. O sea, en realidad, iso daría para un gran traballo de investigación. O que ten de boa é que, aparte, como se comentou agora Da Silva, no, o profesor Da Silva, en relación con Celso Emilio, hai o que dicen eu de Blanco Amor, ou a referencia a Blanco Torres, etc., hai un montón de cousas que axudanos a darlle moita profundidade ao traballo de Del Riego, porque non foi mándame uns poemas, que pensas da poesía, como seguindo o modelo de Gerardo Diego, e entón xa cho poño. Non, hai unha historia editorial longa, mesmo donde ano 48 citei Delegado Burriarán, pero hai outras cartas del do 48 pedindo orixinais, requeriría un traballo, eu fixe no máis ou menos non a correr, pero non co vagar que precisa este, por eso isto non podo datalo con precisión. Se cada estudiando a caligrafía, pois hai unha pista. Eu, se me permitides, agora sí. Gustoume moito, Xosé Manuel, a clasificación que fixeches do labor editorial de Paco, e se me permites, querería engadir a lista de obras imprescindibles nas que el foi promotor a historia da literatura galega de Carballo Calero. A historia da literatura galega de Carballo non se faría, xa non digo non se publicaría, non se faría se non fora por Paco. O epistolario é demoledor neste sentido, deixo clarísimamente manifesto. Está un pouco recollido no meu texto longo, hai un reparto de tarefas no que Piñeiro lle di a Paco, hai que mandarlle a Carballo, e todo o galeguismo, desde toda Galicia, se dedica a enviarlle as obras que teñen na súa casa, etc. Recordei isto cando citaches, cando te referiches a impenitente ingratitude de Celso Emilio, porque a ingratitude de Carballo é igualmente impenitente. Uh-huh. En ningún momento dos prólogos, dos paratextos da historia e literatura se alude a isto, pero non só isto, sino que hai, eu non recordo en que momento, isto está recollido, non sei se no limiardo epistolario que fixen, moitos anos máis tarde, preguntado sobre isto, di que foi un traballo ímprobo que fixo en unha radical soidade, cal titán botándose aquela tarefa nos seus ombros. Non, claro, quedas atónita cando sabes todo o que hai detrás, que, insisto, está rigurosamente documentado non só no epistolario del, sino, por exemplo, tamén no epistolario de Piñeiro con Paco e demais. Non? Entón, creo que é digna de estar aí e tamén de estar nesa escolma de ímprobos ingratos. Estou absolutamente de acordo. Suscribo as túas palabras do principio ao final. Se non o fixen, foi por dúas razóns. A primeira, porque preferín centrarme en obras literarias en sí, para demostrar como él acabou influindo na conformación do noso cano. E por outra banda, porque Víctor Freixanes fixo especialmente fincapé na elaboración da historia da literatura galega neses dous traballos que eu mencionei ao principio. E non quería reiterarme porque xa... Claro. Sí. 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 Sin él non hai... Por suposto. Un editor non é só aquel que corrixe texto. Sí. Nin é aquel só que acepta ou non acepta orixinais. Un editor é aquel que ten un proxecto na cabeza que é capaz de organizarlo, que é capaz de activar a un ou varios autores para que o poñan en marcha e despois facelo chegar aos lectores en condicións de que sexa útil para esa comunicación. E sin Francisco Fernández del Riego, esa historia da literatura galega
Eu levantei a man varias veces, pero como Dolores Vilavedra ten a virtude de adivinar o pensamento, el adiantouse e fixo moi ben. Estaba mirando para eles, que todo tan interesante. A explicación foi esa. Foi esa. De todos modos, no caso da historia da literatura galega, non só se nota a presenza de Fernando de Riego, notas a presenza de moita xente de Galaxia. É dicir, é unha obra grupal, colectiva. O que acontece é que Fernando de Riego é o que está aí a fronte da máquina. Bueno, pois moitas grazas ao público por acompañarnos estes días e xa todo bo remata nesta vida e polo tanto tamén este curso chega ao seu fin e entón agora teremos pois un pouco o momento oficial da clausura.